A CIGA non esconde a súa inquedanza ante a posibilidade de que a empresa non pague os despidos. Asegura que estará vixiante e anuncia a presión sindical se a 31 de xullo non están os pagos saldados. Tampouco descartan que a firma entre en concurso de acreedores. Non sabemos se a empresa vai pagar, ojalá pague, que é o deseso de todos. Segunda cuestión, non sabemos ao final, que está en preconcurso e que acaba o 4 de xunio, pois queda, bueno, o mes de abril acaba esta semana, e queda o mes de maio e 3 días de xunio, ao final a empresa vai a presentar o concurso ou non. Nós temos as nosas dúdas, máis ben somos, e o decimos porque é algo que levamos dito tamén ali á empresa, pensamos que sí, porque pola experiencia que nos din todas as empresas que entraron en preconcurso rematan en concurso. O martes pola tarde volveron ter outra reunión cos afectados para computar os atrasos. Actualmente a empresa debelle os atrasos do convenio do 2009, medio mes de decembro máis a paga extra, o mes de xaneiro e a algúns traballadores os complementos do ERE.